Bueno, como somos poucos, ademais, de poucas, non sei só que podas interrumpir, senón que me sinto moitísimo máis cómoda se isto se converte nun debate e non só nunha exposición. Vale. Porque non, se te solta a chapa, non sei. E sobre todo, se empezo a explicar cousas que son obvias, decídeme, joder, iso sí, xa o sabemos. E se me paso cousas que a mellor non son tan obvias, tamén decídeme que, porque claro, tampouco sei hasta que punto podes coñecer a reforma e ou como se seguía antes as normas laborais, na parte colectiva, na parte individual e demais. Así que, sen problema ningún, estamos aquí en plan petit comité, Sí. así que non pasa nada. Vos explico, se vos parece ben, senón tamén a estructura da charla podemos cambiar cando queramos, non pasa nada. Sería un pouco analizar como se vai reformando principalmente o Estatuto dos Traballadores, que é a norma básica, a norma laboral básica, pero as sucesivas reformas laborais moi por encima desde os anos 80 ata agora. A diferencia de esta última reforma con respecto ás anteriores, cando falo desta última reforma, ainda que vou a falar da actualidade, da última de xuño, da lei do PP, desta de xuño, pero que, bueno, entender esta reforma como un proceso que ven desde 2010. É dicir, esta non é unha contrarreforma ao PSOE, é unha continuación da reforma do PSOE e se basea, o sea, o PSOE vai abrindo camiño e chega o PP e a cañón. E é moi bestia. E sobre todo nesta, explicar sobre todo o que supón de diferencia e porque moitas veces, non sei se se fala moito nos medios destos, pero esta reforma sí que supón un cambio na concepción do sistema de relacións laborais. Incluso na concepción constitucional, con independencia de que non sei hasta que punto, vamos, eu non estou conforme coa configuración das relacións laborais que se establecía anteriormente, porque me parecía que se quedaba corta, pero que agora é moito peor, simplemente. Pero, aínda así, incluso dentro do seu propio sistema, acaba rompendo a propia configuración. Bueno, no ano 81 do Estatuto dos Traballadores xa empezan as primeiras reformas. Por décadas e moi por encima. Os anos 80, parte das reestructuracións e os grandes despidos colectivos, sobre todo na naval e na industria pesada, o gran núcleo das reformas laborais foi a precarización. Mentras antes, anos 70, 80, bueno, incluso tamén con Franco, os contratos solían ser contratos indefinidos, a xente tiña un traballo e estaba traballando aí para toda a vida. A partir dos anos 80, as reformas que se producen son para precarizar, ampliar as modalidades de contratación temporal, que máis ou menos siguen incólumes desde que se crearon, pero se amplían o ámbito. Se antes un contrato de obra era para unha obra específica e se non era indefinido, agora pode ser se ten unha subcontrata, un contrato fijo de obra a construción, etc. Cada vez máis precarizado o traballo, cada vez contratos máis temporais. Iso empeza nos 80, se agudiza nos 90, se agudiza nos 2000, é dicir, que empece nos 80 non significa que pare despois, que cada vez se vai agudizando. Que significa? Hasta tal punto que agora, porque hai dous datos, cando decimos que hai un 33, o ano pasado en 33 e pico por cento de temporalidade, é con carácter xeral, porque todavía temos 150 anos con contratos indefinidos, pero máis do 97% dos contratos realizados anualmente son temporais. Se despois a proporción xeral é máis baixa, é porque todavía nos quedan os vellos e as vellas que todavía, agora con esta reforma moito menos, despedilos sale moi caro. Pero a contratación temporal é bestial. Que pasa coa contratación temporal? Dúas cousas a nivel persoal, que ti non sintes que o teu traballo tes unha inestabilidade, non sabes se vas a cobrar o mes que ven, non sabes cando te van a botar, tes medo de protestar por si non te renovan, porque xa non te teñen que despedir ou non renovarte. E a nivel colectivo, que evidentemente non vas a lutar por un traballo que non é o teu, se segmenta o mercado de traballo, se mete medo, os propios sindicatos que funcionan a través da representatividade non se preocupan por estes sectores. Inciso, sabedes como funciona a representatividade? Vale. O sistema de representación no Estado español depende de ser sindicato máis representativo ou non. Un sindicato máis representativo ou non é representativo non en función do número de afiliados nin en función da súa implantación nas empresas, senón que depende do número
do número de representantes sindicais que teñan, de delegados de persoal ou de membros de comité de empresa, que non necesariamente teñen que estar afiliados. É dicir, por que normalmente os sindicatos van polos varóns e se preocupan máis polos traballos, polos sectores nos que hai varóns de entre 30 e 45 anos? Porque son machistas de naturaleza? Non necesariamente, sino porque é onde están os contratos indefinidos, basicamente. Entón, como sistema de representatividade, unha persoa con contrato temporal nunca vai ou moi dificilmente se vai a apoiar como delegado sindical porque os 6 meses vai estar na calle. E iso é o que rompe, se quebra a unidade sindical ou a unidade obreira con o sindicato, porque a representación unitaria tamén pode ser sin vinculación a un sindicato e as asambleas de traballadores tamén. Pero se quebra se rompe porque estamos precarizados, en calquera momento nos botan á rúa. Os anos 90 sobre todo foi o abaratamento do despido, que pouco a pouco, no 2000 se vai incidindo. En primeiro lugar, na reforma 94, o que fixeron foi reducir o espacio do despido nulo. O despido nulo significaba que non te podían despedir con unha indemnización, tiñan que readmitirte. Ora, é imposible. Ahora solo está vinculado á vulneración de dereitos fundamentais. Ahora o empresario ten dereito con unha indemnización a facer o que lle dé a gana. E agora, coa reforma, co novo contrato de apoio a emprendedores, xa nin iso. Dereitos fundamentais enténdense por razón de sexo, raza, calquera tipo de discriminación, por liberdade sindical, por haber interposto unha demanda ante os tribunais, que por vulneración do acceso á xusticia, os dereitos fortes das persoas. Porque lle diga... Perdón, ti antes dixeches que unha persoa que está contratada que non pode ser delegado sindical. Pode, pero dificilmente. Non, porque eu coñezo as que son. Sí. Eu fui delegado sindical estando contratado. Sí, pero non é máis difícil, non? E aparte non te votan porque ti danche unha plaza vacante... Non te votan? Non te votan se tes un contrato legal. Si, se acabou o contrato, se acabou. Entón non te renovaron, non te echaron. Claro, o problema da contratación temporal é que a maioría das veces é absolutamente ilegal. Entonces, se tes delegado sindical, xa tens unha protección a maiores, que non te poden despedir durante o teu mandato e case un ano despois. Outra cousa é que se tes tira un contrato. Se como o 90% dos contratos temporais actuais son ilegais, a ti se tes tira un contrato, eres delegado sindical e dices vulneración de dereitos fundamentais, despido nulo, o que decíamos antes. Porque a liberdade sindical e a representación unitaria tamén entra aí, de alguna forma sería despido nulo. Pero se o contrato temporal é perfectamente legal, é dicir, estás contratado en verán, en hostelería, para cubrir o período de turismo, se te acaba o contrato, sexes temporal ou non sexes temporal. Bueno, se non eres temporal, sí, evidentemente non se te acaba, pero se eres temporal e o contrato é legal, por moi delegado sindical que seas, estás fora, porque se te acaba o teu contrato. Outra cousa que se ilícito. Pero se ti cando son as eleccións sindicais presentaste como delegado sindical, saes electo, o sindicato libérate, ti cando se te acaba o contrato, non te obriga a terte contratado. Non, se te acabou o contrato. Facerche unha plaza vacante ou eternidade. Se te acabou o contrato. E en principio non tes ningún tipo de preferencia por unha plaza vacante. Ti, se estás liberado, estás en unha situación de excedencia. Pero se tes un contrato temporal legal, cando se termina o contrato, tamén se termina a túa situación de excedencia e se te terminan os dereitos. Outra cousa diferente é que o teu contrato fose ilegal, porque entonces sí que podes reclamar por despido unha vez se extingue. Ou que se renovase, ou que se convertise en indefinido porque pasase o tempo suficiente. Non é que non se poda ser delegado sindical sendo temporal, pero é que é moi inseguro, porque se o contrato é legal, vai acabarse. Non, eu dicía porque nós coñecemos a xente que estaba, antes de ter a plaza, estaba como delegada sindical. Entón sempre estaba de delegada sindical. Antes de ter a plaza, vale, está falando de interinos na administración pública. Claro, o mellor tiña unha vacante, a partir de ter a vacante... Estamos falando de empregados públicos, plazas de interinidade por vacante, ademais, que hasta que non chega a vacante... Non, interinidade por vacante, vacantes chamamouslle nós, porque...
Son plazas que están libres. Hai dos tipos de interinidade, por vacante, que son esas plazas, ou por sustitución. É dicir, sustitues unha persoa que durante está enferma... Nos Sergas hai plazas vacantes que ti estatutarios habituales, estatutarios interinos e estatutarios fixos. Esas son as interinidades por vacante. Non son plazas que se vayan a cubrir, porque esas plazas chegan aos 2 anos, cambianse de listas, quitan esa vacante, volve a vir outra persoa para esa vacante, quero dicir. Pero iso é outra cousa, porque na administración pública ese tipo de interinidades son interinidades larguísimas. Entonces aí sí tes certa estabilidade laboral e ademais despois podes entrar en procesos de consolidación, de emprego, a veces por convenio colectivo sí que se establece. Ahora mesmo xa extinguir o tipo de consolidación de emprego público, salvo en un curso de oposición que pode haber encuberta unha consolidación. Pero creo que a partir de aí con 2 ou 3 anos, ou 4 anos, está totalmente sustituído eso. Non queren antes feito... De todas formas, entendedes que a situación é diferente, non é o mismo nunha administración pública que tes unha interinidade que casi se non un traballo fijo, sabes que vai ser de longa duración, que un contrato eventual por 6 meses en hostelería. Aí dificilmente vas a ser. Ou no metal. En hostelería tampouco hai moitos delegados sindicales. E empezaramos antes do ano 94 que te refieres a lei de empresas de horario temporal. Na reforma laboral del 94. Hai unha reforma, aparte de crearse a lei de empresas de traballo temporal, que hasta aí era delito ceder traballadores, delito penal. Se legaliza coa legalización das empresas de traballo temporal. Aparte diso, hai unha reforma laboral máis completa. Antes o despido, un defecto de forma no despido significaba que era nulo. É dicir, un despido ilícito por defectos de forma, por exemplo, porque non se te comunicaba en plazo, etc., significaba que o empresario te tiña que readmitir e pagar os horas de tramitación, entre outras cousas que fixo esa reforma. Pero, basicamente, se abarata o despido e se posibilita o despido. É dicir, a partir de agora, vale, o despido é ilícito, te pago e te vas á rúa. Eso nos anos 90. No ano 97, por acordo entre o goberno e o patronal e os sindicatos concretamente o GT Comisión, vamos a meter isto no mesmo saco, empeza a abaratarse o despido para determinados sectores. Nesta reforma, xa desde o ano 2010, pero sobre todo nesta, escoitachedes que se rebaixa o despido de 45 días a 33 días. Iso creo que escoitamos todos, non fai falta estar moi posto. Eso na de ZP, non? Esa ya nace de ZP, porque... Iso xa nace, a ver, iso empeza no ano 97 por acordo cos sindicatos para colectivos moi específicos. En principio para minusválidos. E creo que para outro colectivo máis que agora non me acordo. E o venderon como un triunfo, porque iso que facía era, aparte das bonificacións que levaban os empresarios por contratar este grupo de persoas, iso que significaba era que os empresarios iban a ter unha maior motivación para traballar. Cando falamos do abaratamento do despido, non falamos de calquera despido, porque o despido disciplinario foi sempre gratuito. Estamos falando do abaratamento do despido ilegal, cando o empresario despide sin causa, que é un ilícito, non é legal despedir así, e por iso ten que pagar unha indemnización. Pois o despido ilícito no 97 era máis barato se eras minusválido ou se pertencías a un destos sectores. E o venden como unha forma de fomento, de feito se chamaba contrato de fomento a contratación indefinida. Vale, a partir do 2001 se amplía os sectores, se empezan a entrar mulleres, contratos precarios e demais. No 2006 xa entra todo o mundo, mulleres, menores de 30 anos por jóvenes, maiores de 45 porque son maiores, persoas minusválidas, persoas que tiveran na empresa un contrato en precario, temporal e se transformaron en indefinido, só se salvaban os varóns de entre 30 e 45 anos. E coa reforma de Zapatero do 2010 o que fai é estendelo. Se esos varóns de entre 30 e 45 anos levan 3 meses de demandantes de emprego, tamén entraban no saco. É dicir, xa era para todo Dios. Agora xa directamente coa reforma de 2012, 33 para todo o mundo. Pero volvemos ao sistema de representatividade sindical. É dicir, non é que exista, ou eu non creo, non o sei, na opinión, un machismo imperante nos sindicatos. O que pasa é que hai un sector de poboación que tradicionalmente, para nos entre 30 e 45 anos, teñen máis posibilidades de emprego fixo, hasta agora se somos todos iguais nesse sentido, e, claro, evidentemente son os sectores que interesan a hora de ter representatividade. Porque senón o que non se entende é que os sindicatos que nun primeiro momento estaban a favor desa reducción, porque polos mesmos argumentos que deu o goberno, que así facilitamos a contratación, así os empresarios non teñen tanto
porque son os empresarios os que crean emprego, non os traballadores os que producen e os que xeneran riqueza, non, son os empresarios. E entonces, para facilitar, pois entonces damos traballadores con menos dereito. Botamos do mercado os traballadores que tiñan dereitos e metemos os que teñen menos dereito. Na actualidade, os 33 días xa son para todos, e non só iso, senón que, ademais, sabedes os que son os salarios de tramitación. O sea, entre que te despiden e chega a data de xuicios e demandas, todos esos salarios os teñen que pagar, cotizar a Seguridade Social e demais. Agora non. Ademais, os 33 días se aplican aos contratos posteriores á reforma e me refiro ao Real Decreto de Febreiro, porque despois sabedes que hai unha lei en xullo. Desde o Real Decreto de Febreiro non hai salarios de tramitación para os contratos posteriores á reforma, pero, nin para os anteriores, perdón. Desde 12 de febreiro para atrás, 45 días de salario por ano de servicio para os despidos ilícitos. Desde 12 de febreiro, 13 de febreiro en adiante, 33 días. Salarios de tramitación para nadie. É dicir, estes traballadores que falábamos antes que non se podían despedir porque eran moi caros, agora son máis baratos, porque non hai salarios de tramitación e como, aínda que teñan todavía dereito a 45 días de salario porque o contrato anterior á reforma, como máximo van a ter 720 días de salario, e son máis, o tope máximo que pon a reforma. O sea, o abaratamento do despido é bestial, pero é que o problema non é só que sea barato o despido. O problema é a desmotivación na luita que iso supón. Porque ao mellor, incluso con 720 días de salario, incluso o empresario igual pois o pensa, pero que lle compensa moito o montón de xente que haberá que, ou incluso informada, non vai a luitar por tan pouca indemnización, porque non ten moito beneficio ao respecto. Porque se vai a ter que meter nun proceso judicial. Pensemos nestes traballadores do contrato de fomento do período de proba dun ano, que ao mellor os 6 meses están, que van a denunciar? Ou traballadores temporais, por 6 meses que tes 16 días de salario e un proceso judicial largo, sin salarios de tramitación. Non gañas nada. Claro, o que é que, aparte de aforrar costes económicos directos, aforran en Injustiza. en procesos de, pois non me dá gana e vou a ir a por ti. Que non vai a facer moita menos xente. Por iso, que sempre hai un coste adicional, aparte dos costes económicos directos. De feito, a contratación temporal é máis cara que a indefinida. Por que contratan temporalmente? Incluso ilegalmente, porque non moita xente demanda, ainda que a maioría dos contratos sexan ilícitos. Bueno, nos anos 90, abaratamento. Nos 2000 se profundiza moito máis en todas estas reformas. máis precarización, hasta no ano 2006 empezan a poñer algún límite a precarización porque se lles foi un pouco das mans, pero non son límites reais. E hai unha cousa boa na década de 2000, que por primeira vez sí que se empezan a ter en conta cuestións de xénero. Coa última reforma retrocedimos hasta o 2001, polo menos, hasta a primeira lei de conciliación. E despois tamén vos explico por qué. Bueno, pois chegamos aquí, todas estas son reformas, hai moitas máis reformas, pero vamos, é o grosso de cada década, non? Son reformas paulatinas, é dicir, non é que de repente te cambien dun día para outro todos os dereitos, pero que perdimos entre o ano 2010 e agora en xuño de 2012 e a que nos queda por esperar, vamos, é que supera con creces o que se fixeron nos 30 anos anteriores, pero con creces. E agora, se queredes, desgranamos un pouco. Hai medidas tanto a nivel individual como a nivel colectivo. E quizáis a nivel colectivo, quizáis sean as máis importantes. E aquí era onde quería falar o que supón un cambio de sistema. E a ver como explico isto. A ver, o sistema de relacións laborais, de negociación colectiva, de como se crean os convenios e demais. En principio, un sistema do que xudicamente podemos decir liberal, entre comillas, de autonomía da vontade, non? Eso significa que se ti eres empresario e tes traballadora, para o Estado, para o dereito, somos dúas persoas privadas que firmamos o que queramos, dentro dos límites, pero firmamos o que queramos. Iso é unha falsedade, porque se el, empresario de hostelería, eu son camareira e me dice vas a traballar 50 horas e te vou a poñer a media xornada e eu digo sí, porque é a miña vontade? Non, porque non me queda outro remedio. Entonces, como ao mesmo tempo
constitucionalmente tamén se configura como un Estado social, o que se facía, era marcar unha serie de mínimos. É dicir, mantemos este principio liberal de que as partes son libres para facer o que queiran, pero como hai unha parte débil e unha parte forte, vamos a poñer uns límites. Cales son esos límites? En primeiro lugar, esta lei. Basicamente, o Estatuto dos Traballadores. Algo máis, pero sobre todo o Estatuto dos Traballadores. Na lei se marcan uns mínimos que ningún empresario, empresaria, ningún traballador, traballadora pode rebaixar. Por exemplo, por debaixo do salario mínimo interprofesional non se pode pactar nada. Por encima, o que se queira, pero por debaixo non. Pouco a pouco estes mínimos foron cada vez menos mínimos. Por exemplo, horas extraordinarias, voluntarias. Pouco a pouco, non sei cal foi na primeira reforma en que se dixo, salvo que o convenio diga que se sean obligatorias. Non me acordo en que reforma fora iso. O sea que agora as partes se poden modificar, pero en principio a lei vai poñendo os mínimos. Sobre esos mínimos da lei entra a negociación colectiva, é dicir, os sindicatos, a parte sindical e a parte patronal. Poden pactar o que queiran sempre que respeten esos mínimos. E despois está, por último, o contrato entre a traballadora e o empresario. Nese contrato eu podo pactar máis salario se quero, pero nunca por debaixo. Outra cousa son os cumprimentos, estamos falando a nivel legal. É dicir, esta autonomía da vontade, que o principio liberal se corrixe unha intervención do Estado que impide que se sobrepasen, que esos mínimos se podan quedar por debaixo. Nunca se pode pactar por debaixo do salario mínimo interprofesional de forma proporcional a xornada, claro, e todo este tipo de cousas. O convenio mínimo e demais. Que pasa? Ese é un dos principios. Outro dos principios é que os pactos se cumplen. É dicir, se eu teño un contrato legal cumplindo os mínimos, o empresario non me pode dicir, mira, pactamos que vas a cobrar 1000, pero me va mal, mañá cobras 800. Iso non se pode facer. Teño un contrato, ese contrato tens que cumplir. O contrato pode ser individual ou, como decíamos, un convenio colectivo. Pode ser colectivo. Se o convenio colectivo di que a xornada máxima de 35 horas e que non se pode facer horas extras, mañá non me pode dicir o empresario que faga 40. Porque hai un contrato e ten que cumplilo. Por que decimos que a reforma cambia as normas do sistema? Porque agora iso se acabou. Os convenios non serven para nada. Todavía hai fendas, quero dicir, estou un pouco asustado. Todavía hai fendas, pero o que se pretende é que o empresario ou as patronais, de forma unilateral, sin apenas xustificar unha causa, podan romper o contrato e podan decirte, te rebaixo o salario, te aumento a xornada de traballo, te cambio de funcións, de categoría, e todo isto, ou incluso a nivel colectivo. Bueno, teño que aplicar este convenio, teño o convenio provincial do metal, pero é moi caro e ademais non me gusta a xornada. Así que vou a meter unha modificación sustancial colectiva a condicións de traballo e vou inaplicar esta parte do convenio. É dicir, pode desvincularse, antes existía o descuelgue salarial, ahora se pode desvincular de prácticamente todas as cláusulas do convenio. E por iso significa unha ruptura, porque a negociación colectiva, ese principio polo que había unha regulación e os empresarios individuais tiñan que someterse a ese convenio, se rompe, os convenios de empresa agora son prioritarios, poden desvincularse do convenio do sector, e por outro lado, o propio empresario se pode desvincular do convenio, sin justificación. Donde máis ten que justificar é para os despidos colectivos, pero para as modificacións sustanciais de condicións de traballo e demais, e que apenas despois vos leo a redacción para que vexeades o que hai. Hasta aquí algo... non sei. Sigo? Sí. Vale. Adelante. Bueno, a reforma. Sabedes, empezou o PSOE en xullo do ano 2010 co Real Decreto, posteriormente transformado en lei en setembro. Polo medio está o acordo social, o tema da seguridade social, 67 anos de jubilación e máis, tamén na época do PSOE pactan os sindicatos, o gente de comisión, e en xullo, se foi en xullo, a reforma de negociación colectiva, tamén polo PSOE, que empeza a dar prioridade aos acordos de empresa e a perder eficacia os convenios colectivos, medio meter arbitraxes obligatorios. Ahora xa falamos disto porque isto queda finiquitado coa reforma do PP.
E finalmente PP en febreiro saca o Real Decreto da reforma do mercado de traballo que se convirte en lei e se endurece agora en xullo, que é o que temos vixente agora. Principais novidades. Respecto ao que pode afectar a relación individual do traballo, temos o abaratamento do despido, que xa explicamos máis ou menos como iba, do despido ilícito, que é a indemnización por despido improcedente, e a facilitación do despido obxectivo. O despido obxectivo é o despido que ten causas económicas, técnicas, organizativas e de produción, os despidos por empresas en crisis e demais. Eso respecto ao despido. Se crea este contrato que todas os escoitaredes falar del, que é o contrato de apoio aos emprendedores, un ano de período de proba. Eso vos soa. Como non. A eliminación das categorías profesionais, que implica que te podan mover sin casi ningún límite, xa o explicamos un pouco máis, e enxerar unha serie de medidas que fai que o poder do empresario se estenda cada vez máis, é dicir, a posibilidade de distribuir regularmente a xornada ao largo do ano hasta un 5%, que os contratos a tempo parcial podan realizar horas extras, que a conciliación da vida persoal e familiar xa non se poda, as reduccións de xornada non se podan acumular e facer un turno fixo, senón que teñan que ser diarias. Despois explicamos as implicacións que ten iso. E vamos a deixar aí. E despois veñen as modificacións colectivas, as modificacións na negociación colectiva, nas modificacións sustancias de condicións de traballo e demais. Basicamente a reforma do despido colectivo, da mobilidade xeográfica, da modificación sustancial de condicións de traballo e das posibilidades de reducción ou suspensión de contrato tamén por causas económicas, técnicas, organizativas ou de produción e a desvinculación do convenio colectivo. É dicir, a posibilidade de inaplicar por o empresario o convenio colectivo. Empezamos polas individuais. Queda explicado o despido, non? 33 días e sen salarios de tramitación e as implicacións que iso ten. Ademais diso, eso despido ilícito, despido sin causa, pero un despido que é o despido con causa sin culpa, que se chama. É dicir, non é culpa do traballador como un despido disciplinario, nin tampouco se imputa ao empresario, porque hai unhas causas externas económicas, hai pérdidas, hai menos productividade, hai menos ventas, ou por outras causas que son positivas que non son económicas, por exemplo, que unha persoa teña faltas xustificadas, porque se son injustificadas o despido disciplinario non te vas en nada, pero son faltas xustificadas pero reiteradas que poden afectar o nivel de productividade da empresa. Non sei se me explico. Eu teño gripes, todos os invernos collo gripes, non é a miña culpa, é unha baixa, o sea, xustificadamente non vou a traballar, pero afecta o nivel de productividade da empresa, entonces me poden despedir. Como para poder equilibrar iso, o que facía a normativa anterior era, vale, a causa está xustificada, así que en principio non hai causa de despido. Se a empresa quere acreditar que afecta a productividade, ten que acreditar ademais que hai outras, que realmente iso pasa con moitos traballadores da empresa, entonces se fai unha media e en función das baixas que haxa, pois poder resultar que a empresa ten moitas pérdidas e por iso se pode despedir ese traballador. Eso foi o que eliminaron. Da igual que nivel de baixas teña esa empresa. Agora mesmo, salvo baixas posteriores a 20 días, porque as baixas posteriores a 20 días sempre están cubertas, se falan de pequenas baixas, gripes, caídas e demais. Se reducen 20% das xornadas de traballo en 2 meses, ou 25 en 2 meses consecutivos, ou 25 en 4 meses non consecutivos. Que traducindo ven sendo 9 días que teñas a mala sorte durante 2 meses de caer de algún tipo de baixa reiterada e te poden despedir por causas económicas con 20 días de salario por ano. Sen salarios de tramitación, por suposto. Esas son as reformas máis relevantes en canto ao despido individual, eso e o dos 33 días de salarios de tramitación. Eso que xenera tamén un medo a pedir baixas, un medo a caer en incapacidade temporal, afecta especialmente a determinados sectores como a xente que sofre fibromialgia e estas enfermedades recurrentes
por exemplo, non se aplica o cancro, por exemplo, se está recuperándote un cancro así, pero hai outras enfermedades con certa cronicidade que van a estar expulsadas do mercado de traballo directamente, porque sempre teñen ese tipo de risco de caer niso. Son baixas cortas, de menos de 20 días, e te poden despedir en calquera momento. Pero unha pregunta, por cousas económicas hai que demostrar ao propio da empresa que non ten recursos suficientes para poder superar esa baixa ou para ter unha sustitución, non? Eso que facía antes. Antes, teño aquí a normativa anterior, antes, para xustificar que non te despiden por causas... O despido exceptivo non é só por causas económicas. Non sei se efectivas, non só por iso. Unha das causas do despido exceptivo precisamente as baixas xustificadas, cortas e reiteradas. Antes, é obxectivo, é dicir, non é culpa da empresa, pero a empresa se ve afectada. E por iso antes o que decía era por falta de asistencia de trabajo, aún justificadas, pero intermitentes, que alcancen el 20% de las jornadas hábiles, igual que ahora en 2 meses, o el 25% en 4 meses discontinuos dentro del periodo de 12 meses. Hasta aí está todo idéntico, agora que antes. Ese despido xa existía. Que pasa? Que para que lle afecte a empresa, siempre que el índice de asentismo total de la empresa o del centro de trabajo supere el 5% nos mesmos períodos de tiempo. Eso era o que a empresa acreditaba, decimos, unha especie de presunción de que a empresa hai unha especie de institución que se chama presunción. A veces se demostran as cousas con papeles, documentos, e a veces a propia lei te di como demostras que te afecta económicamente. É dicir, se a empresa demostraba que o 5% da plantilla tiña este tipo de asentismo nese mesmo período, pois había unha presunción casi incompatible de que lle afectaba económicamente. Que pasa coa reforma? Coa reforma está eso intacto, salvo o 5% do asentismo total da plantilla. Iso se elimina. O sea, ainda que sexas a única persoa que tivo por mala sorte durante 2 meses 2 baixas, unha de 5 días e outra de 4, estás fora ou podes estar fora se a empresa quere, e non tens que justificar que lle afecta económicamente. Non ten por que facelo. Eso en principio segundo a letra da lei. Outra cousa que tipo a chegar a un xuicio e decir, bueno, que me argumente realmente, pero que a lei non exixe. E todo iso modificado nos outros traballadores? Sí. Está todo modificado. Digo yo que xe por un período curto desta crise. Pero, parece va ser como, porque ahora mismo tamén me fai da paga extra non quitan a paga extra, pero durante o período de crise que existen estes momentos, es decir, o próximo ano se supón que van a reintegrar a paga extra, pero claro, a crise pode ser alargarse durante 15, 20, 30, 40 anos. Por eso pensaba que tamén se... Non, isto está no Estatuto dos Traballadores xa. E os dereitos que se perderon agora non os vamos a recuperar, porque aparte todos temos, hombre, algúns estamos máis metidos nesto, pero e nos olvidamos de outras cousas, e outros están noutras cousas e se olvidan desto, pero os dereitos que había fai 20 anos, ou estás moi metido nesto, xa non están. A xente nova, as novas xeracións, non saben que dereitos había fai 20 anos. Probablemente os nosos fillos, as nosas fillas xa non van a saber que había no ano 2000, nin que había nos anos 90, e xa van a ter que empezar de cero. Isto non se recupera así. Son moitos dereitos perdidos. Estamos no despido. En xeral, por chamar de alguna forma, a extensión do poder do empresario. A dificultade que existe agora, tamén depende da empresa, de poder organizar incluso a túa propia vida privada. Agora a empresa pode distribuir regularmente a xornada, bueno, iso xa era de antes, pero que agora ten un 5% mínimo, o convenio incluso pode darlle máis, un 5% mínimo de distribución irregular da xornada, é dicir, dun día para outro, dunha semana para outra, depende do convenio para aviso que se establece, te poden cambiar o horario de traballo, aumentar a xornada durante unha semana, disminuirá durante a outra, para conciliar horarios ou para conciliar os xornados, e te poden distribuir totalmente a xornada, se xo desexa. Antes estaba prohibido que un contrato a tempo parcial realizase horas extras. O que lógico, se necesitas máis xornada, contrata por máis xornada ou contrata outro traballador, pero suena fraude, non? Que te contrate por 20 horas e me estás facendo horas extras, non ten moito sentido. Agora se pode facer horas extras en contrato a tempo parcial. Non só que se poden facer, senón se poden facer hasta o máximo do contrato a tempo parcial, é dicir, hasta o 99% da xornada completa.
sempre que non supera 80 horas máximas anuais. E as horas complementarias siguen existindo? As horas complementarias siguen existindo, que son outra cosa, que podes ter contrato a tempo parcial, horas complementarias e, aparte das horas complementarias, horas extras. Depende. Tanto as complementarias como as extras teñen un mínimo legal que é o mismo que a xornada. Que pasa? Que hai convenios que melloran. Non se vai cambiar, non? Antes era... Por lei, desde fai moitos anos que as horas extras, o mínimo que se establece, o que decíamos, os convenios poden mellorar, pero o mínimo sempre e cando non rebaixen o que di a lei. A lei decía que a hora extra valía como mínimo o mismo que unha hora ordinaria. É dicir, hai convenios que non tocan nada, por exemplo, de peluquerías, en peluquería unha hora extra vale o mesmo que unha hora ordinaria, e hai outros que valen hasta un 75%, hasta un 150%, se en domingo, se en nocturno e demais. Pero por lei, non, porque establece o convenio. E coas horas complementarias o mismo. Por lei vale o mismo que a ordinaria. Igual que a maioría dos convenios establecen que as horas extras son voluntarias, pero por lei non son voluntarias. O sea, ao revés, por lei son voluntarias, salvo que o convenio diga que non o son. É dicir, permite que non sexan voluntarias facer as horas extras. O sea, que o cambio de xornada non existe o preaviso é unha variación do preaviso na reforma laboral. Non, o preaviso suele establecer o convenio. Establecer o convenio, non? Por exemplo, en pizzerías unha semana, para saber cal é a xornada de traballo, e en outros sectores son 15 días, depende. Non sempre o que existe é a distribución irregular. Sitios onde hai unha semana. De preaviso. Pizzerías, por exemplo, o último convenio que coñecía. Non é pizzerías, é produtos de elaboración de produtos de venta a domicilio ou algo así. É unha semana de preaviso. Eu pensaba por lei que era para todo 15 días, pero... Non, depende do... Penso que variou agora, ou se... Non. A lei só contempla a distribución irregular da xornada. Unha cousa é un cambio de horario. E outra cousa, un cambio de horario, podes unha modificación sustancial. Se unha modificación sustancial, tes 15 días de preaviso. Outra cousa é que a empresa na que traballas distribúa irregularmente a xornada. Non é que te cambien horario, que ti xa sabes que tes unha distribución irregular. Moitas veces non sempre contrato, moitas veces aparece xornada de luns a domingo, en tendas de mañá e tarde, e noite, entón se dá opción para facer o que queiras. Claro, iso se trata. Ten moita flexibilidade nese aspecto. Non, exacto, se hai un cambio de horario, entonces sí que a lei, por ser unha modificación sustancial, sí que establece un período. Sí hai que se considera que existe modificación sustancial. Pero bueno. Outra cousa que modificaron, a reducción de xornada. Sabedes que no ano... non me acordo se foi no ano 2006. Non me acordo en que reforma exactamente se meteu a posibilidade de reducir a xornada por ter cargas familiares. É dicir, por cuidar unha persoa maior, por cuidar fillos e demais. Esta reducción de xornada implicaba que, ademais, se esta persoa estaba realizando turnos, puidese elixir un turno fijo. Se eu teño que cuidar un neno de 2 anos e teño turno de mañán, tarde, noite, mañán, tarde, noite, aínda que me reduzan a xornada ao 50%, pero sigo tendo mañán, tarde, noite, sigo sin poder atender como quixera, ou como se teño que levar no colexio, ou o que sexa, non podo facelo. Entonces, a reducción de xornada implicaba, ademais, a elección do turno, a elección do horario que tiñas, con certas limitacións. A empresa podía opoñerse se había causas justificadas, por exemplo, en sanidade, se estaban opoñendo bastante, pero, vamos, en principio podías elixir o turno, pois elixo de mañán, elixo de tarde, porque mañán teño que dar o neno, que sexa. Agora, o que se introduce con esta reforma é que a reducción da xornada para persoas con cargas familiares é a reducción da xornada diaria. É dicir, se traballas a turnos e teño día así, día non, turno de mañán, turno de noite, podes reducir 50%, pero ir de mañán, e o día seguinte 50%, pero ir de noite, que non resolve o problema, porque moitas veces o problema non é tanto as horas de traballo como a distribución do traballo. Que iso xa o que se está analizando que vai a votar, porque
todavía hoxe a maior parte destas cargas de traballo, destas cargas familiares descansan sobre as mulleres, o que vai a botar é a moitas mulleres do mercado de traballo, porque van a ser as que se van a acabar atendendo a familia. É así de triste, pero así, que se non debería estar de outra forma. Eu sei que a xente que coñece que fixo iso son homens e médicos. E médicos? Claro, que cobran a mitad e poden vivir. Pois eu teño un problema con un persoal estatutario que non é médico, que é de laboratorio, e é difícil, en sanidade. Un sueldo de laboratorio? Cun sueldo de laboratorio? Auxiliar. Sí, pero de sanidade o que están alegando é que os turnos son absolutamente improrrogables, que é necesario. Non, este quitaron de medio turno e fai medio turno. Pero bueno, o médico igual ten máis posibilidades. Médico non cobra 2.500, 2.300 euros, pero tampouco pero médico para que che quiden medio sueldo. Hombre, ese dereito é que en principio antes sí que estaba bastante máis fácil, quer dizer, había sectores máis difíciles, como son a sanidade ou as urxencias en xeral. Atención de incendios e demais. Encima de urxencias. Pois aí era o sector máis difícil para conseguir. Pero depende, en que eso depende dos pagos, o número de médicos que haxe, claro. Hai uns que poden cubrir todo o claro, a diferencia é que antes tiñas o dereito e a empresa podía alegar imposibilidade, é dicir, se só tiñan un médico, non van a quedar porque é unha atención de urxencias. Pero que agora non, agora só poden reducir sobre a xornada diaria, é dicir, se traballas por turnos, pois traballas por turnos e non vas a poder elegir un turno fijo, como se podía elegir antes. Que en principio non debería haber problema porque sempre poden, aparte había un montón de bonificación, non te creas que mira cantos dereitos lle damos. A empresa que a persoa que contrataba en sustitución a empresa para cubrir esa xornada que esa persoa reducía, non é que a empresa se quedase en personal, é que a persoa que contrataba para cubrir esa reducción tiña un 100% de bonificación de seguridade social. Que a seguridade social non salía gratis a empresas. Entonces, todas esas normas de conciliación que salieron a mitad de los años 2000, todas esas se vinieron abajo con la nueva reforma laboral. Todas non, pero de forma directa esta se viu abaixo, porque implica que sí se mantén a reducción de xornada, pero non se mantén a elección de turno ou a elección de horario. Iso de forma directa é un cambio, o sea, cando di reducción da xornada diaria implica eso, e despois hai outras cousas que indirectamente afectan. Como moita xente ten un contrato a tempo parcial, porque a vida está dura e non ten un contrato a tempo completo, pero outra xente ten contrato a tempo parcial porque ten cargas familiares. Si lle obligan a facer horas extras, vai a tener tan difícil. Si te permiten distribuir regularmente a xornada e non van a cambiar horario, o vai a tan difícil para conciliar. Esos son xa as reformas indirectas, e eso a nivel individual, pero que a nivel colectivo, o que vamos a falar agora, modificación sustancial de condicións, reducción de xornada e suspensión de contrato, mobilidade xeográfica, é dicir, que te traslade, cada vez o teñen máis fácil para facelo. Eso afecta a conciliación, pero, bueno, que te afecta a moitas máis cousas. Esos xa son os aspectos colectivos da reforma e quizáis os máis graves. Eu decía que supoñe un cambio de sistema, porque agora o que se permite, isto de os pactos se respetan, xa non, agora hai un convenio, pero se poden aplicar, e ademais é que unha das partes é a que o pode aplicar, que é o empresario. É o empresario que decide se o convenio se aplica ou o convenio non se aplica. E non só iso, se a que ademais é a parte forte a que decide se se aplica ou non se aplica. Porque se había un mecanismo corrector antes para que, como non somos iguais a hora de pactar, porque cando pactamos individualmente, eu non pacto voluntariamente traballar 50 horas e non me cae máis remedio, pois había mecanismos correctores, agora a favor do traballador, da traballadora e ao revés. Ora, é o empresario o que se pode desvincular do convenio, porque que antes era prácticamente imposible desvincularse do convenio. Existía a posibilidade de desvinculación salarial, eso existiu sempre, salarial, solo salarial, para nada máis que para o salario. Pero é que era tan difícil, eu non coñezo ningún descuento salarial de esa reforma. Porque tiñas que pactar, o empresario tiña que pactar con representantes e era imposible, ningún sindicato iba a decir, venga, así, non, porque se decía que non había posibilidad de escuelga, tiña que ser un pacto, se non había pacto, non. Pois bueno,
Medidas colectivas. Modificación sustancial de condicións de traballo. A propia palabra o di, que non sei se escoitaxes algunha vez, pero unha modificación profunda que afecta ás condicións importantes de traballo e que chas varían. O sea, que te cambien a xornada, che reduzan ou te amplíen, que che cambien horario, que che cambien os turnos, que che rebaixen o salario. Todas estas son modificacións sustanciais. Antes, isto existiu sempre, e cando eran individuais non se exixía acordo co traballador. O traballador o que podía decir era: se non estou de acordo, me vou con 20 días de salario por ano ou demando. Pero non se necesitaba un acordo, é dicir, individual, te comunico con 15 días de antelación e ti decides se aceptas a modificación ou te extinguimos o contrato, con 20 días de indemnización con máximo de un ano. Se era colectiva, cambiaba a cousa. Se a modificación sustancial non afectaba a unha persoa, senón que afectaba a unha persoa máis individuais dentro dos parámetros de 10% en empresas de menos de... non me acordo os parámetros. Nunca me acordo destes parámetros. Traballadores en empresas de menos de 100, 10% entre 100 e 300 e 30 en empresas que ocupen máis de 300 traballadores. Estos son os parámetros para diferenciar individual de colectivo. Vale, agora, antes e de outra forma. Vale, que non se necesitaba acordo. En cambio, cando a modificación sí que afectaba, era colectiva, era obligatoriamente, era necesario acordo cos representantes. Se había acordo cos representantes dos traballadores, a modificación iba para adiante. Se non había acordo cos representantes dos traballadores, a empresa non tiña nada que facer. Non había acordo, non podía modificar as condicións de traballo. Tiña que haber necesariamente un acordo. É dicir, non podía facer o que lle dese a gana, porque iso implica moitas veces desvincularse ao convenio tamén. E non o podía facer. Outra cousa importante, que antes as modificacións sustanciais individuais ou colectivas non dependía, como vos acaba de dicir, do número de traballadores a que afectaba, senón que dependían de se as condicións de traballo modificadas estaban recollidas nun convenio colectivo ou non. Se eu son empresaria e te pago a ti 1.500 euros, pero o convenio me di, por contrato, e o convenio me di que te teño que pagar 1.000 e te reduzco o salario a 1.300, é unha modificación individual. Pero ainda que te afecte a ti solo, se te reduzco o salario a 800, me estou cargando o convenio, polo tanto, a modificación é colectiva, e aí xa se necesita acordo, porque estou vulnerando un pacto colectivo. Agora, o único parámetro de individual ou colectivo é o cuantitativo, é dicir, o número de traballadores afectados. Que significa? Que o empresario se pode cargar o convenio sempre que lle dé a gana, sin necesidade de acordo cos traballadores, nin cos representantes, nin cos sindicatos. Hai acordo? Ben, non hai acordo? Tamén ben, porque vou a facer o que quero. Mira una cosa, y ese punto concreto del que estás hablando ahora, de la reforma laboral, tengo entendido que choca directamente con uno de los artículos de la Constitución. No sé si está recurrido al Constitucional o si no está recurrido. ¿Tu opinión qué es? ¿Choca con la Constitución sí, o únicamente choca con la moral, con la ética? No, choca con la Constitución. Creo que recurrió, non sei se chegou a recurrir o PSOE. Choca a Constitución porque a Constitución garantiza a negociación colectiva. Non me acordo se o artigo 35. Bueno, ese y el que un montón. Entonces, claro, si eso choca con... Si el Tribunal Constitucional... 37. La ley garantizará el derecho a la negociación colectiva laboral entre los representantes de los trabajadores y empresarios, así como la fuerza vinculante de los convenios. Entonces, es que es os muy claro que choca, es muy claro que choca con la Constitución. Entonces, primera pregunta, ¿cuánto tiempo crees que puede tardar el Constitucional en manifestarse en todo esto? De momento, desde a crisis o Constitucional se manifestou moi mal. Ya. Porque tamén era inconstitucional precisamente por este artigo. Vos acordades que no ano 2010 reduciron os salarios funcionarios? Así, porque sí. Bueno, funcionarios, se dixo de todos os empregados públicos, de todas as empregadas públicas, é dicir, da xente que estaba contratada nunha empresa pública en precario, como se haga, que teña reducción os salarios en empregados públicos. Pois iso atentaba contra a negociación colectiva dos funcionarios, porque foi o goberno que neste caso patronal,
Isto foi por Real Decreto. O Real Decreto é unha norma que dicta o goberno e a patronal dos funcionarios. E reduce o salario porque sí, sin negociar. Eso chocaba a todas luces. Se recurriu ao Tribunal Constitucional, dijo hai crisis. Así que isto non sei como acabará. A Constitución tamén di que a lei garantizará que os traballadores pagan cos medios de producción e todavía estamos esperando desde o 78. Esa constitucional é política. Pero así o día, non sei, se queredes tirar da Constitución, a Constitución de cousas que están ben, Sí, outra cosa que se apliquen, non? Pero que eso de que en Constitucional se... Non sei se coñece, eso creo que é o artigo máis curioso da Constitución é que os poderes públicos están obrigados a establecer os medios necesarios para que os traballadores se pagan cos medios de producción. Tan bolcheviques. Eso foi Carrillo. 129.2 da Que Constitución. pa descanse. Y bueno, y en caso de que el Constitucional, te pregunto a ti como jurista, bueno, como abogada que eres, ¿no? En el caso de que el Constitucional se pronuncie diciendo que eso... Non sei se está recurrido esta parte, non sei se recurrido que eso. Bueno, pero en el caso de que se pronuncie, todo ese proceso, todo lo que ha empezado, se tiene que revertir y compensar a todos los damnificados por esa medida que ha sido ilegal. Compensar os damnificados, en principio non. Sí que adquiere carácter xenérico. Entonces el Estado sería responsable civil de todos esos, digamos, cambios en los... Iso non pasaría. No. Aínda que habería argumentos para decir que sí. Pero iso en principio non, porque iso sería darlle unha eficacia retroactiva. Hai unha presunción de constitucionalidade das leis. Se despois se declaran inconstitucionais, iso non significa que vaya a haber unha reposición de todo, salvo que vayas unha persoa particular en amparo. Aí sí que pode pedir indemnización. Pero se é porque hai unha cuestión de inconstitucionalidade por partidos políticos, diputados, senadores ou valedor do povo, en principio non coñezo casos de indemnización no Estado, pero bueno, pero desde logo si ten efectos para todo a lei nesa parte que perde vixencia. Isto que vos contei ten un resquicio que todavía se pode ir, que cando afecta o convenio colectivo, cando esa modificación afecta o convenio colectivo e inaplica o convenio colectivo, hai que ir por outra vía, que non é pola vía de modificación sustancial de condicións de traballo, sino pola vía da inaplicación do convenio. Nesa vía de inaplicación do convenio, en principio, si se pacto cos representantes, pero na práctica non. E por que na práctica non? Porque hai como varios escalóns. Primeiro a negociación, se hai acordo, ben, se non hai acordo, pois hai que ir á comisión paratoria do convenio, que unha vez que se fai un convenio, as partes, é dicir, sindicatos e patronal, teñen uns delegados durante toda a vigencia do convenio que resolven discrepancias, interpretacións e demais. E se non é así, calquera das partes, e esta é a parte, isto creo que se recurre pola persoa, calquera das partes pode acudir a unha arbitraxe. É dicir, o árbitro é como un xuiz, pero que non está na xurisdicción. Unha persoa particular que normalmente está nunhas listas dentro da negociación colectiva, nos acordos de negociación colectiva, pois non serían persoas, normalmente abogados ou catedráticos de Dereito ao Traballo, que se elixen e deciden. Calquera das partes significa o empresario, porque se non hai acordo, o sindicato nunca vai a querer unha arbitraxe, porque sabe que se non hai acordo non vai poder poñer na medida. Como reforman isto? Pois dicir, calquera das partes, é dicir, están dicindo o empresario pode acudir a arbitraxe. Cando un árbitro dicta un laudo, que é unha sentencia particular, eso de obligatorio cumplimento. E nunca sería ilícita unha folga, por exemplo, mediante negociación se pode facer folga para presionar, por exemplo. Unha vez que se dicta o laudo, sería ilegal a folga contra ese laudo. O sea, indirectamente están limitando o dereito de folga. E están impoñendo un arbitraxe obligatorio, que iso é absolutamente inconstitucional porque non te permite ir aos tribunais. E os árbitros, bueno, non que son. Joder. Son particulares e contiven a... Falamos da modificación sustancial, do descuido do convenio, antes salarial a hora de todo, o sea, te pode descolgar eso de horario, xornada, régimen de traballo de turnos, melloras voluntarias, que son estas
estas melloras de Seguridade Social, é dicir, Seguridade Social te paga o 75% de incapacidade temporal, a empresa completa hasta o 100%. Este tipo de cousas é o que se chama mellores voluntarias. Outra reforma importante é que se elimina o control da autoridade laboral. A autoridade laboral en Galicia a Consellería de Traballo, no ámbito provincial pois a Delegación de Traballo e no ámbito estatal o Ministerio. Depende, eso, porque dices autoridade laboral, que iso, pois depende en cada ámbito. Dos despidos colectivos, é dicir, cando se despide en masa, antes a administración controlaba se era lícito ou non era ilícito, a administración non pode perder nada. E o mismo nos supostos de suspensión e reducción de xornada por causas económicas, técnicas, organizativas e de produción. Antes había un control da inspección de traballo e un control da autoridade laboral competente, agora se poden suspender os contratos, se pode reducir case sin alegar causa. E outra modificación importante en todo, despido colectivo en modificación sustancial e mobilidade xeográfica ou traslado, máis ou menos sin o mesmo régimen que a modificación sustancial. Antes a autoridade laboral podía frenar durante 6 meses se consideraba que había algo turbio e ilícito, e agora a autoridade laboral non pinta nada. E outra cousa importante é que en todas estas reformas colectivas, tanto modificación como despidos colectivos, digamos que se descausaliza. Antes o empresario tiña que alegar unha causa económica, unha causa técnica, unha causa de organización, unha causa de produción, é dicir, baixan as ventas, hai perdas, e, polo tanto, teño que despedir xente, teño que modificar condicións, teño que suspender o contrato de traballo durante 6 meses ou reducir a xornada porque non teño carga de traballo. E, ademais, tiña que demostrar que esa medida que adoptaba era idónea para superar esa situación de crisis. Porque se eu teño unha situación de crisis porque o meu negocio non se coñece e despido os comerciais, igual non é o máis inteligente. Por exemplo, non sei, un exemplo que se me ocurriu así, tens que demostrar que ten que ter sentido o que faz para superar esa situación de crisis. Xa coa reforma do PSOE se quitou a necesidade de que nas causas económicas implicasen pérdidas, vale que disminuísen os ingresos. Agora, con esta reforma, aparte de bastar 3 meses de disminución de ingresos respecto ao ano anterior, cando as contas, isto xa é algo máis de economistas, que eu entendo un pouco menos, moi fácil de falsificar, porque as contas non están auditadas obrigatoriamente e todavía podemos velas dun lado para outro, e, sobre todo, non hai un criterio de razonabilidade, é dicir, o empresario non ten que demostrar que esa medida que está adoptando é a idónea para superar a crisis. Simplemente, se hai disminución de ingresos ou de ventas, ainda que haxen os beneficios bestiais, podo despedir, ainda que non razone por qué. 2 meses en caso de modificación sustancial e 3 meses en caso de despido. E xa se nos metemos en causas organizativas, técnicas ou de produción, xa lo que quieran. Porque é que basta simplemente con que estén relacionadas coa organización de traballo ou coa productividade. O sea, son cláusulas tan amplias que vale calquera cousa. Outra cousa tamén hai as brechas polas que nos podemos meter, os suíces están moi mosqueados, creo que non tanto por ideoloxía, sino porque lle están quitando funcións, porque non poden decidirse, e parece que están mosqueados e están medio insumisos á norma, pero Pois que vayan ao Constitucional. Non é que hai. En Madrid xa foi o Constitucional o tema dos salarios de tramitación, por un xurado de Madrid, porque decía o que falábamos de que a parte incumplidora do contrato, é dicir, o despido improcedente é un despido ilícito, pois improcedente e por iso hai que pagar unha indemnización, porque se é ilícito non hai que pagar nada. O despido improcedente é un despido ilícito, entón, o que non ten sentido, os salarios de tramitación se perden, cando o despido improcedente o empresario pode elegir entre readmitir ou pagar a indemnización, é unha elección do empresario. Se o empresario elixe readmitir, ten que pagar os salarios de tramitación porque entonces non se rompe o vínculo laboral. Iso non pasa nunca. Se o empresario non readmite, é cando non hai salarios de tramitación, se indemnita con 33 días e punto. O xuíz isto que decía que a parte incumplidora, neste caso o empresario, non pode decidir que é o que máis convén. Non ten sentido. A parte incumplidora non pode ter un beneficio. O beneficio ten que ser pola parte que cumple. E en base a ese argumento foi o Constitucional. Agora a ver o que di, eu teño as esperanzas.
principio porque nada máis. Mira, entón, con este panorama que pintas, en este momento, quen pode presentar unha reclamación por algo? Porque horas extras, tedes constancia de que tipo de empresas as pagan? Porque eu coñezo a moitísima xente que non é que faga horas extras, é que sencillamente non saben a que